tardes. Non sei se podíamos pechar esta porta porque entra un poquinho de ruido aí. Escoitasme ben? Ben, pois. Moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por acudir a esta comparecencia que facemos despois da xuntanza que estamos mantendo do Consello Nacional do BNG, no que analizamos diversos asuntos de actualidade política, económica e social que lamentablemente pois sigue estando marcada por a pandemia e por as súas consecuencias. Nese sentido, a primeira cuestión que quero destacar é a valoración que fai o BNG do proceso de vacinación e que está deseñando o Goberno galego. A vacina é o único medio eficaz para loitar contra o virus, pero que temos é que os maiores de 80 anos, 4 meses despois, aínda non están inmunizados con 2 doses. Sabemos que hai miles de persoas dependentes que non puideron acudir aos centros para vacinarse e que aínda non teñen cita para poder levar adiante pois, un proceso cando ademais son un dos colectivos máis vulnerables. Galiza está por debaixo da media do Estado no ritmo de vacinación por parte dun goberno do Partido Popular que presumía que era capaz de poñer 100.000 vacinas diarias. Hai que reforzar o persoal de cara á chegada masiva do antídoto unha vez que se acaben os problemas de suministro e entendemos que Feijóo ten que acudir ao Parlamento de Galiza a dar explicacións para saber como é o calendario real de vacinación, os efectivos, a logística e se considera realista seguir dicindo que en Galiza teremos o 70% da poboación inmunizada antes do verán. É importante que compareza e que dé a cara no Parlamento e, sobre todo, que lle diga a verdade aos galegos e ás galegas. A segunda cuestión analizada polo Consello Nacional foi a situación política marcada de novo pola crispación do centralismo madrileño, agudizada por esa convocatoria electoral e que o que fai é afondar en alonxar a cidadanía da política, afonda, polo tanto, no descrédito da política xusto no momento no que é máis necesario que nunca a política como instrumento para darlle resposta aos problemas da sociedade. Unha crispación centralista da que se está contaxiando o Partido Popular de Feijóo, que en medio dunha pandemia con graves problemas de xestión e con miles de cidadáns nunha situación límite, decide lanzarse a atacar o BNG, a atacar a portavoz do BNG, embarrando o debate político e facendo de oposición da oposición cando os galegos e galegas lle pagan ao presidente da Xunta para que goberne Galiza e non para que sexa oposición da oposición. E teño que decir que vexo a Feijóo nervioso, atacando desesperadamente o BNG e a súa portavoz nacional, e isto só ten 2 explicacións. A primeira é que intente tapar a través destos ataques os importantes erros de xestión que se están tendo nesta pandemia. E o segundo é que o mellor o señor Feijóo que se dá conta é que na súa pugna por suceder a Casado, Ayuso está lle ganando por goleada e intenta pois, desesperadamente coller perfil con estos ataques. Nos, desde logo, o que lle decimos ao señor Feijóo é que máis lle valería centrarse na loita contra a COVID porque o adversario que hoxe temos é a derrota do virus e enfrentar unha crise económica que está deixando unhas consecuencias devastadoras no noso país. Porque desde o BNG o que temos moi claro é que esta situación que estamos vivindo é moi grave, que se necesita política con mayúsculas e que hai que poñer os intereses de Galiza por diante, con grandes acordos de país que nos permitan garantizar que vamos a darlle unha alternativa de futuro á cidadanía que está pasando por un momento desesperado. Desde o BNG seguimos creendo en que era importante que houbera acordos de país para que Galiza reciba até o último euro que nos corresponde para a recuperación. Acordos de país para superar 12 anos con 0 competencias que permitan avanzar no noso autogoberno. 12 anos onde se necesita reforzar a sanidade pública ou deseñar un novo modelo de residencias que garantice o dereito a unha vellez digna. En definitiva, sempre defendimos acordos de país no Parlamento a favor de Galiza, a favor das súas maiorías sociais, en lugar dun Feijóo que está
cómodamente instalado na inútil confrontación partidista que lle marcan Ayuso e Casado. Outra cuestión que nos preocupa é comprobar a discriminación con Galiza na que persisten as forzas estatais Partido Popular e Partido Socialista. E acabamos de velo un novo exemplo no encontro que onte mantiveron o presidente da Xunta co ministro de Fomento, do que sae un pacto tácito para que os galegos e as galegas asuman a débeda do Porto da Coruña por unha obra que é competencia do Estado. Por que o Goberno do Estado pode condonar a débeda do Porto de Valencia 300 millóns de euros e non pode buscar unha fórmula para facer o mesmo co caso do Porto da Coruña? E todo man a man cun Feijóo convertido en cómplice dese desagravio en lugar de reclamar un trato xusto para Galiza. Sería mellor que o señor Feijóo, en vez de confrontar co BNG, confrontara para defender os intereses de Galiza. E desde o BNG, polo tanto, que lle pedimos ao presidente da Xunta é que exerza como presidente deste país, que deixe de ser parte do problema para ser parte da solución, porque estamos nun momento no que hai moito en xogo: a recuperación económica e social, o reparto dos fondos europeos que son importantes para sair desta crise, frear a desertización industrial ou darlle alternativas desde o ámbito social a unha sociedade que está vivindo neste momento unha crise. E sabemos que para conseguilo Galiza precisa poder real, avanzar nun autogoberno real, superar o marco institucional dun estatuto que, tras 40 anos, demostrou que é unha ferramenta ineficaz para poder solucionar os problemas estruturais do país, desde a crise demográfica, a emigración e precariedade, os baixos salarios, a falta de industria, o espolio dos recursos, a debilidade dos servizos públicos ou o declive da nosa lingua propia, entre outros problemas que seguimos vendo que seguen aí e que se perpetúan. Por lo tanto, desde o BNG entendemos que hai que cambiar o rumbo e para iso hai que dar un paso adiante, deixando no fallado un traxe que nos quedou pequeno. E neste sentido, desde o BNG facemos unha doble proposta para avanzar nun autogoberno real para Galiza. En primeiro lugar, abrir un debate sereno no Parlamento, unha vez que deixemos atrás a pandemia e as súas consecuencias, co obxectivo de darnos unha nova folla de ruta institucional, unha nova Carta Magna Galega para construir a Galiza do futuro. En definitiva, a Galiza do século XXI precisa dun novo estatus de nación á altura dos retos que temos marcados neste século. E este reto e este debate non nos impide reclamar que desde o BNG creemos que é importante a apertura inmediata dun proceso de negociación bilateral co Estado para conseguir todas as competencias pendentes. Hai que poñer fin a este triste balance de 12 anos de goberno Feijóo sen unha nova competencia para Galiza. É que non se conseguiu ningunha soa nova competencia en 12 anos. E trátase de pedir algo tan básico como que se cumpra esa lei e que se transfiran a Galiza todas as competencias pendentes que 40 anos despois aínda están en mans do Estado, pero que teóricamente, segundo o Estatuto, deberían de ser competencias galegas. Por lo tanto, para nós esta é unha cuestión importante e eu xa deixo aquí esta intervención e en todo caso non sei se algún dos medios de comunicación ven que estades aquí ou en streaming, queredes facer algunha pregunta. Desde o BNG creemos que onte asistimos a unha xuntanza decepcionante, onde o acordo que hai entre o Partido Popular e o Partido Socialista é retrasar a aplicación duns descontos na AP9 que conseguiu o BNG no debate de investidura e que deberían de estar vixentes desde o día 1 de xaneiro. E de novo que vemos é a un presidente da Xunta que é incapaz de defender os intereses deste país, que é sumiso cando se trata de negociar con Madrid e parece que a única beliserancia que ten é a hora de
poñer en marcha unha campaña contra o BNG. Eu creo que se necesita un presidente que teña menos beliserancia contra o BNG e máis beliserancia á hora de defender os intereses dos galegos e das galegas. E o que non imos permitir é un novo agravio para este país. E non entendemos como é posible que o señor Ábalos, por certo de Valencia, claro, que o señor Ábalos lle estea condonando o Porto de Valencia 300 millóns de euros e, sin embargo, non queira condonarlle a débeda ao Porto da Coruña por unhas obras que son responsabilidade do Estado e que pretenden que paguemos os galegos e as galegas. A nós eso parécenos que é decepcionante e que o que estamos vendo é como o Partido Popular e o Partido Socialista coinciden á hora de discriminar a Galiza. Ben, sobre a evolución da pandemia, nos entendemos que hai que ver cales son os datos que imos tendo á hora de poder valorar unha desescalada. Eu creo que todos e todas estamos desexando poder poñer fin ás restriccións que limitan a nosa vida persoal, que limitan a actividade económica, pero que tamén sabemos que os pasos que se dean teñen que ser pasos firmes e que eviten unha cuarta onda que estamos vendo ademais que é o que está pasando en toda Europa. Por lo tanto, a min pareceme prematuro poder tomar unha decisión e creemos que o máis importante é salvagardar a saúde das persoas, evitar unha cuarta onda que significaría non só un coste moi elevado en vidas, sino que tamén tería unhas repercusións económicas desde logo moi fortes. E en relación co lamentable episodio que vimos nun programa da televisión pública no que se banalizou a violencia machista e se emitiu ese programa a pesar de estar grabado, creemos que Sánchez Izquierdo é o máximo responsable de que ese programa se teña emitido e que creo que a estas alturas o lóxico sería que asumira a súa responsabilidade con unha dimisión, porque creemos que é moi grave o acontecido. Hai moita información e moitos protocolos que din como tratar a violencia machista e, desde logo, parecenos que isto non é unha anécdota, é un feito moi grave e o máximo responsable é o director da TVG, que unha vez máis nos demostra que non está a altura nin do medio nin dos traballadores. E eu creo que isto se merece moito máis que unha disculpa. Entendo que non hai máis. Penso que non hai máis preguntas porque sabemos que isto vai con un poquinho de retardo, pero dame a impresión de que non hai máis, así que moitísimas grazas. Hasta logo.